inicio a esta sesión ordinaria do pleno do mes de setembro e que, de acordo coa legislación que se recolle na convocatoria, establece o seguinte orden do día. En primeiro lugar, dación de contas ao pleno dos decretos dictados pola alcaldía dende a última sesión plenaria ordinaria, que van desde o 403 do 11 do 7 ao 514 do 17 do 9. E segundo, dación de contas da creación dos consellos parroquiais ao abeiro do regulamento de participación cidadá do Concello de Valdedura. Queremos deixar constancia en unha sesión plenaria de que, unha vez realizado polas parroquias asambleas correspondientes para elegir os consellos parroquiais, tal como se recolle no regulamento de participación cidadá, pois se formaron consellos parroquiais en todas as parroquias, excepto en Benvibre, Niveiro e Alavexo. Si despois hai voluntade por parte das parroquias, se podría volver a intentalo, pero, mentras tanto, vamos a dar a poñer en marcha os que están constituídos legalmente para que poidan xa actuar e facer as funcións que lle asigna o regulamento de participación cidadana. Xa dixen aquí que fora unha experiencia positiva e con bastante aceptación e, por tanto, creemos que é un logro de cara á transparencia e tamén á participación dos veciños na vida municipal. Esperemos que sea moi positivo. Terceiro, dación de contas do convenio de colaboración entre o Concello de Valdedura e a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica. Tamén queremos que conste en ata o traballo desenvolvido. Como todos sabedes, o 14 de outubro de 2016, un equipo de técnicos e voluntarios da Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica iniciaron os traballos de exhumacións dos cadáveres dos 4 guerrilleiros antifranquistas que foron asesinados na parroquia de Rial no ano 1949. Paramos. No 1949 e que foron enterrados no atrio da igrexa desta parroquia. Nestes traballos colaborou o Concello de Valdedura e o Concello de Negreira, pois aportando, sufragando gastos como a comida, aloxamento, e tamén o Valdedura fixe un convenio coa asociación para sufragar gastos para identificar os cadáveres, ou sea, as probas do ADN. Creo que, según tenes recollido nos decretos, 800 euros que lle aportamos a isto. O 28 de xuño do 2018, un acto organizado conxuntamente pola Asociación de Memoria da Recuperación da Memoria Histórica, o Concello de Negreira e o Concello de Valdedura, nun solemne acto celebrado no Auditorio de Valdedura, entregáronse os restos mortais ás familias para que deran, lógicamente, un enterramento donde eles consideren oportuno. Por último, deixaremos tamén constancia na ata deste pleno, pois, dunha parte do informe elaborado por o historiador Alejandro Ruiz Gutiérrez, onde se recolle datos sobre as persoas asesinadas, lugar de nacemento, relación da familia e os datos personales, para que se algún día alguén quere ter coñecemento destas cousas, teña constancia nun documento, nun ata de concello, que nos parece o mínimo de cara a este efeito histórico. E, lógicamente, creo que foi tamén cumplir con un acto recuperador para que as familias poden enterrar os seus seres queridos onde eles consideren oportuno. Pasamos á segunda parte da acta, que é a deliberación de acordos, e sometemos primeiro a aprobación da acta da sesión plenaria do 30 de 8 do 2018. Sí. Apróbase entonces por unanimidade a acta e
pasaríamos ao quinto punto, aprobación inicial do organigrama administrativo e a relación de postos de traballo do Concello de Val de Dobra. Bueno, como sabedes xa todos, máis importante está aquí a maioría do personal do Concello, pois isto foi un compromiso que se adquiriu por parte do Goberno ao inicio da legislatura, por tanto xa é bastante tarde para presentalo, pero máis vale tarde que nunca, e dados os atrancos que houve ao largo deste proceso, sobre todo no referente a personal de Secretaría de Intervención, e o proceso que en sí é longo, pois non o demos traído antes, pero a nosa intención desde logo era ter presentado moito antes. De todas formas, eu creo que traemos aquí, non creo, estou convencido, estamos convencidos de que traemos aquí un documento que mellora a situación dos traballadores do Concello e mellora tamén o funcionamento e a prestación de servicios deste Concello. Un documento que consta, lóxicamente, como veo da forma, dos informes técnicos e legais que o avalan e, por tanto, está suficientemente informado nese aspecto de que se cumplen todos os trámites legais e técnicos para elaborar un documento destas características. Un documento que posiblemente non é o mellor, pero si é o mellor dos posibles, porque, evidentemente, nós partimos dunha situación que é a que temos, donde a selección de personal está feita, evidentemente, os postos de traballo están creados e, en ese aspecto, pues, temos que movernos dentro deses parámetros. Por outra parte, a legislación actual, como vos sabedes, non permite ou non nos permite a creación de novas plazas de funcionariado e, por tanto, solamente nos queda a taxa de reposición para poder cambiar. Eso implicaría xubilacións e outras baixas definitivas. Por tanto, temos que xogar co que hai e certamente non partimos da mellor posición, porque tamén hai que reconocer que os postos de traballo levan cobertos, pois, creo que todos máis de 10 anos. Por lo tanto, o tempo tamén é un factor que desvirtúa pois, o planteamento laboral e as novas necesidades. Pero, dentro do que hai, estamos convencidos que o organigrama que presentamos aquí, tanto administrativamente como a nivel funcionarial, é positivo, como dixen, para traballadores e para a prestación de servicios. Estamos convencidos tamén de que vai ser un elemento motivador para os traballadores, en canto que tamén é importante poder traballar en unhas condicións, polo menos retributivas, de igualdade e non discriminatorias. Aspectos máis importantes do documento, para non alargar moito, porque evidentemente o documento é largo, eu quería destacar, en primeiro lugar, que por primeira vez pois establecen unha serie de servicios dentro do Concello que dan unha coherencia ao traballo e que permite, pois, lóxicamente, que todo o que son os expedientes e o traballo que se desenvolve se realice con certa coherencia. Os servicios que se crean, téndelos todos os grupos políticos na folla 11 do documento, aí se establece o servicio de administración xeral. Vamos a enumerar os traballadores para que conste tamén para o público que está aquí. Dentro dese servicio estaría, lóxicamente, a Secretaría de Intervención, un técnico de Administración Xeral, técnico de Xestión Económica, un técnico de Desenvolvemento Local e Asistencia Administrativa Xeral, 2 administrativos, 2 auxiliares administrativos e un auxiliar administrativo con función de tesorería. No servicio de Escola Infantil Municipal temos a mestra, 2 técnicos e 2 auxiliares de asistencia infantil.
Nos servicios de mantemento de infraestructura e servicios básicos múltiples temos o conductor de recollida de lixo, 2 operarios de recollida de lixo, un operario de zonas verdes e unha conserxe limpiadora. No servicio de benestar social, traballadora social, educadora social, auxiliar administrativo de servicios sociales e 2 auxiliares de axuda ao fogar. No servicio de cultura, xuventude e deportes está o animador deportivo, o auxiliar de biblioteca e un auxiliar de cultura e xuventude. En relación ao que estaba establecido, pese que non estaba por servicios, solamente había unha relación de postos de traballo, pois hai seguramente que todo o mundo está pensando aquí en algunhas aportacións novas. E aquí temos, en primeiro lugar, no servicio da Administración Xeral, a creación dunha praza de técnico de Administración Xeral. Esta plaza, que foi posiblemente a que máis voltas se lle dou nas mesas sindical e tamén por parte do goberno, a veces que contábamos que unha persona de normalización lingüística con funcións de apoio á Secretaría deste Concello. Esta persona ten unha incapacidade permanente reconocida, por tanto, podemos sacar esta plaza e, desde o punto de vista legal e técnico, se considerou que a plaza era moi difícil tal como estaba convocada. É moi difícil manter unha persona con titulación de normalización lingüística e con funcións de secretaría. Pese ao que aquí se ten afirmado, esta persona traballaba moito máis do 50% do seu tempo en administración e apoio á secretaría. Por parte tamén dos técnicos e tamén da Secretaría do Concello e tamén políticamente, entendemos que para organizar o traballo en Secretaría neste momento, non contar con administrativos nin con xestores técnicos, é moi difícil poder realizar a tramitación e a xestión nos plazos que nos está exigindo e nas formas que nos está exigindo a administración. Por tanto, a pesar do equipo de goberno, se opta por a Administración Xeral porque creemos que é o que vai beneficiar os vecinos. Con todo, o de normación lingüística vai a seguir garantido. Temos falado co Concello da Baña e de Negreira para formar parte do equipo de normalización lingüística e acollernos ás subvencións en ese sentido. Tampouco tamén hai que reconocer que non hai concellos de menos de 5.000 habitantes que conten en exclusiva con unha normalizadora lingüística como a min e ao meu equipo nos gustaría que existira, pero non nos hai. E, por tanto, en ese aspecto aceptamos que esta persona pase a traballar en apoio á Secretaría, pero, lóxicamente, con un compromiso de manter un equipo de normalización con eses 2 concellos cos que falei e que están dispostos a incluirnos no equipo. Eu quixera agradecer aquí especialmente o traballo desenvolvido pola persona de normalización lingüística e quero dicir especialmente nos temas de Secretaría, porque a min me consta que tuve moitos anos na oposición e sei perfectamente quen asumía eso. E tamén sei perfectamente como estaba a tramitación e a contratación cando collín este posto. E, por tanto, quero agradecer a Mónica o traballo desenvolvido e reconocer. Porque, evidentemente, todo indica que levou moito peso en esa parte relacionada coa Secretaría. E outro cambio que hai de saber aquí é un novo auxiliar de asistencia infantil, o que é na gardería.
Nós tiñamos contratadas 3 personas, unha maestra, 2 técnicos e un auxiliar, 4 personas, e estábamos contratando a través dunha empresa outra persona para complementar, para poder manter o servicio aberto. Desde Secretaría de Intervención se nos comunica que esa contratación é moi difícil manter legalmente, e como consideramos necesario manter un servicio de guardería, creo que é indiscutible, e manterlo con calidad e dentro da ratio de traballadores e nenos, pois esa plaza se vai a sacar dun xeito interino, e para eso se van a elaborar unhas listas para contratar temporalmente de xeito interino a esa persona, porque non estamos dispostos a perder esa plaza de auxiliar necesaria na guardería para manter o servicio. En relación ao personal, despois non hai moitos máis cambios. Se contempla a promoción interna de 2 auxiliares administrativos a través de concurso ou oposición, porque entendemos que non ten lógica que non haxa na administración ningún administrativo, por funcións que hai que desenvolver e todo o demás. Por outra parte, nos parece que laboralmente e legalmente a carreira profesional que se poida garantir, as promocións que se poidan garantir, se deben facilitar. Neste aspecto, nun plazo de 3 anos, se recolle que se 2 personas se opositan e aproban, pasarán de auxiliares administrativos, e esas 2 plazas de auxiliares, lógicamente, desaparecerán. Quedará a carreira profesional aberta para que en anos sucesivos se poida seguir ofertando. En relación ás funcións e as retribucións, estamos falando dun documento que foi aprobado en mesa, como pode ser de outra maneira, sindicalmente está aprobado, e, lógicamente, o que son a avaliación dos puestos de traballo, todo o que se puntúa en cada puesto, foi feito na mesa polos sindicatos, está aprobada, e hai que dicir que, salvo o aumento que suporía económicamente o pasar 2 auxiliares administrativos a administrativos, que pouco máis de 1.000 euros e pico supón cada un, despois solamente se contempla unha subida no personal de auxiliar administrativo que, unha vez feito a valoración pola mesa sectorial, se considerou que debía facerse, que son 820, 840 euros anuales a cada traballador de auxiliar administrativo funcionarios. De acordo? Non supón prácticamente ningún coste máis a nivel laboral, e o que si se define, lógicamente, como non pode ser de outra maneira, son as funcións que desenvolverá cada posto. Non estamos falando de personas, estamos falando de postos, vale? E a persona que ocupe ese posto terá esas funcións a desenvolver. Queda recollido nun documento, queda legalizado, é un documento que os concellos obrigatoriamente ten que facer, é un documento imprescindible para a aprobación de orzamentos, e, por tanto, eu creo que queda suficientemente motivado a necesidade deste documento, o beneficio do documento para traballadores e tamén para os veciños de Val de Dubra. Ten a palabra o portavoz do Partido Popular. Este documento consensuouse con todos están de acordo, tanto funcionarios como personal laboral. Este documento está aprobado na mesa sectorial e hai unha abstención de un
sindicato e os demais ou non asistiron ou aprobaron. Consultouse tamén a xente que está agora de baixa laboral. De baixa laboral? Sí. De baixa laboral hai unha persona que estuvo nas mesas. Estuvo nas mesas. Estuvo nas mesas? Sí. Persona de baixa laboral? Sí, cando estaba en alta participou en mesas e incluso estando de baixa existiu alguna mesa. Estamos falando de Diego. No, de secretaria. Que? A secretaria titular? A secretaria titular que se lle comentou cando estuvo aquí e agora estuvo tamén? Non ten por que estar. Estuvo a secretaria actual, lógicamente na mesa. A secretaria é un traballador máis que non ten por que estar nin na mesa, nin de acordo ou non de acordo, lógicamente. O que si isto é un acordo da mesa sindical xeral que é a que ten capacidade para aprobar o documento. Isto é unha aprobación inicial e ten un período de reclamación. Evidentemente. Ahora, a nós desde logo sorpréndenos que un concello que ten unha persona que é funcionaria de normalización lingüística e que se suprima, sobre todo. Eu non sei se a usted incluso lle chamarán a atención a nivel político, porque vamos, non hai moitos concellos que teñan unha persona de normalización lingüística e que se suprima o puesto de normalización lingüística por un técnico de administración xeral. É un tema que de verdad que nos sorprende moi moito. Evidentemente, tal como facía o funcionario que era de normalización lingüística a temas de secretaría que usted acaba de reconocer, pois poderíamos seguir facendo e ter esa plaza que, ao fin e ao cabo, xa estaba creada. Eso, de verdad que non sei, pero parecenos que non é correcto. Despois, o demais, as mesas sectoriales, todos están de acordo, non hai reclamación no período de esos de 20 días e deso, bueno, pues nos veremos. Evidentemente, unha vez que creemos tamén que se vai incorporar a secretaria titular, entonces veremos o que tamén ela pode decir e aportar e demais. No período de reclamacións. Entón, a nosa postura vai ser de abstención. Sí. Bueno, de decidir dúas cousas, máis facer unhas preguntas, unhas dúbidas que non contestaches aí. Pensar que estes días tamén lle deches moito bombo na prensa sobre o acordo de Prosumir Modelo. Tamén, claro, xa non bates algo, que foi algo ao final, pero nós queríamos facer, que non lle dixo a prensa, e que tamén tuveches durante 3 anos intentando facer a RPT, e agora é sorprendente que ao final da legislatura que veñas con ela. Por outra parte, tamén queremos unha explicación sobre todo os balóns fora votados hacia a oposición neste Concello cando se nos acusaba de non aprobar os presupuestos, cousa que tamén xa nombraches sobre os presupuestos que só presentaches en 2016. Son, te acordas, un dos puntos que che exigíamos para aprobar era a relación de postos de traballo máis o do convenio. Despois, bueno, chicouse moitas veces tamén os presupuestos do 2017 que en ningún momento foron presentados, e do 2018 vamos a final de ano prácticamente tampouco foron presentados. Temos unha dúbida, se a preguntarle quen levará as funcións do urbanismo, porque non atopamos nada na RPT de intervención, non sei se vai pasar todo a arquitecta. Un pouco como dixo Ramón tamén, visto que hai un informe de secretaría favorable, que hai 20 días de reclamacións, de que a maioría do personal, sacando, sobre todo no funcionariado, que hai algunhas queixas que van reclamar, pero sobre todo na maioría do personal laboral, están a favor, o seu sindicato votou a favor, e outros estudos dos funcionarios vamos votar en contra da RPT por ese motivo, que se vai haber alguna protesta ou alguna reclamación, estudaremos desde o noso grupo
os casos para intentar axudar e o noso voto vai ser a atención. Independentes, pues. Eu, só como Óscar, pois, bueno, se os acordos están, os traballos están de acordo, nosotros non, bueno, pois, temos eses días así, pero, bueno, tamén vai ser unha abstención. E en relación ao comentario de Ramón, eu acabo de decir o que supón a normativa lingüística. Acabo de decir tamén que ningún concello de 5.000 ten unha plaza exclusiva de normalizadora. E acabo de decir tamén que legalmente esa plaza tal como estaba convocada era moi difícil, por tanto, había que optar a unha cousa ou a outra. E optamos, moi a pesar meu, como xa se dixe, por aquilo que, a nivel de funcionamento do Concello, era máis necesario. De todos modos, insisto en que o equipo de normalización lingüística non se vai desaparecer e que o traballo de normalización lingüística vai ser superior ao que se veña desenvolvendo. Con respecto ao retraso, Óscar, eu admiti no principio, de todos modos, debería reconocer que en 25 anos, ou máis de 25 anos, nunca se fixo e intentouse varias veces. Na peor das situacións, a nivel de todo o que vamos pasando aquí, a nivel de personal, sobre todo é a sexta secretaria interventora que temos desde que collemos o puesto, eu creo que mereceríamos, en todo caso, unha vez que admitimos o retraso, alguna felicitación. Outros traballaron máis despacio, e despois se esconderon debaixo do caixón. E fixeron, non a entregaron e pagaron. Eu teño que agradecer tamén a abstención pola vosa parte, porque evidentemente deixades pasar un documento que é favorable. Non esperaba outra cousa, lóxicamente, non esperaba outra cousa, porque cumplindo legal e técnicamente que ese é o debate que debemos manter aquí, despois a organización do Concello, quen este aquí pode organizar como queira. Isto non é un documento que queda aí fijo para todo o mundo, pero que organizar o traballo pertenece ao goberno que o está facendo, e iso é o documento que nos permite isto, e por tanto me parece que non debería ser maior, salvo máis ali, que calquer persona que non crea que se recollen os seus deitos aquí, a parte das delegacións, ten a vía social e judicial para facer as alegacións, pero é un documento que é absolutamente necesario. Aquí non se está contra ninguén, de acordo? Por tanto, entonces se vota abstención, e lógicamente o equipo de goberno a favor, e queda aprobada a RPT deste Concello. Seguimos na orden do día e a aprobación do convenio laboral. Hai unha serie de traballadores que están en régimen laboral, están todos en situación de fixos, e, bueno, pois o convenio, non sei se había convenio, creo que non había convenio. Nunha parte se aplicaba o convenio estatal, noutra parte se aplicaba o convenio da Xunta, entonces eso era realmente un caos para poder... E non só eso, eu creo que se presenta aquí un convenio que está aprobado por maioría, por unanimidade na mesa sindical, e o único que quero destacar, lógicamente, é que aí se contempla as novas retribucións segundo a normativa actual. Eu creo que era absolutamente necesario eliminar desigualdades, e eu aproveito aquí xa para contestar xa unha pregunta que formulaba o Partido Popular, se supón gastos para o Concello o convenio, e eu quero decir que non supón gastos para o Concello. Eu creo que o Concello debe cartos aos traballadores laborales durante demasiado tempo. Eu creo que se mantivo unha situación de desigualdade donde personas que facían as mesmas funcións cobraban diferente, que é insostenible para nós o eso, vale? Entonces, desde ese aspecto, eu creo que hai tres personas que
evidentemente, se lle iguala o salario coas da mesma titulación e da mesma función, e creo que é unha deuda, eu creo que ningún veciño quere enriquecerse a conta dos traballadores, quere pagarlle, o que ten que pagarlle, e iso é o que se paga. Evidentemente, os recursos do Concello son os que son, non se igualan os salarios dos laborales aos funcionarios, pero si se deixa aberto, se eliminan esas desigualdades e se deixa aberto a posibilidade de que se hai recursos, pois no tempo se pode ir igualando, como tal como contempla a lei, os salarios laborales con funcionarios. E eses cartos, evidentemente, son dos traballadores, non son do Concello. E todos aqueles aumentos que son superiores a 1.000 euros ao ano, pois irá recuperando o traballador ao largo de 3 anos. E despois, como estaban sin situar os traballadores do lixo e de espacios verdes dentro do que é a nova escala de traballadores, pois se pasan ao grupo C, os grupos laborales pasan ao C, o C1 ou C2, depende das titulacións, auxiliar de técnico, bueno, pasaría. Exactamente. E se reconoce, lóxicamente, asignación retributiva. Entonces pasarían a cobrar aproximadamente 800 euros máis os empleados do lixo e da zona verde, e o animador deportivo pasaría, tal como se exixiu na oposición, a B... A2. Despois non supón máis gastos para o Concello. Están aí os salarios no anexo 1, se se comentan. O personal de A1 que cobraría, unha vez co soldo e os complementos oportunos, 27.748 euros anuales. O A2 cobraría 22.968, os B 18.276, o C1 15.591, C2 15.028 e o C3 14.218. De acordo? Eu creo que estamos facendo unha labor de igualdade e desde logo non estamos dando nada que non lle corresponda á categoría que ten os traballadores. E insisto en que siguen por debaixo do que perciben os funcionarios. Ten a palabra o Partido Popular. O do convenio colectivo quixose facer durante xa na non se chegará a un acuerdo e en principio se parece ben que se faga como que todo o mundo evidentemente fai unha mesma función que confirmar. Gracias por la felicitación. No, entendo que sí, non? Entendo que sí. Óscar? Non, unha vez estudiado o convenio por a nosa parte, vemos que non perjudica a nadie. En definitiva, melloran todos, uns máis que outros. Estamos totalmente de acordo coas traballadoras da gardería, que eran inxustas as condicións que tiñan. Onde podía ser, tamén ao nombrarse, podía ser algo máis ambicioso e incluir máis beneficios, pero bueno, estamos totalmente de acordo coas melloras. Víctor? Sí, pareceu bastante ben, bueno, sí. Bueno, entonces se aproba o convenio por unanimidade e se aproba a proposta da alcaldía en este sentido. Sétimo punto, aprobación da autorización de compatibilidade para o exercicio de actividade privada de don José Antonio Parcero Casas. Este traballador ten presentado no Concello a solicitude para poder compatibilizar unhas horas do seu no traballo privado, e unha vez que se informou a este respecto que legalmente non hai ninguna oposición legal, vamos, para conceder esta compatibilidade, pola nosa parte traemos esta proposta
para que se autorice a compatibilidade a este traballador e como é función do pleno dictaminar esta compatibilidade, sometemos tamén a aprobación. Sí, informe favorable, por suposto. Sí. O punto 8, aprobación no novo réximo retributivo aplicable ao personal municipal en situación de incapacidade temporal. Na mesa xeral de negociación aprobouse que o personal que está en incapacidade temporal cobre desde o primeiro día as retribucións ao 100%. Entonces, lógicamente, xa está recollido tamén na normativa autonómica en ese aspecto, e por tanto o único que facemos é cumprir con este requerimiento e tamén poñer lógicamente a partida económica necesaria para poder facer frente a este aumento en retribucións. Óscar? Sí? Sí. Vale, pues entonces se aprueba a nova retribución para a situación de incapacidade temporal, tal como se recolle na proposta da alcaldía. Punto 8. Aprobación inicial dun expediente de modificación de crédito 17/2008 do orzamento en vigor. Isto acaba de ser dictaminado a favor na Comisión de Contas, na reunión anterior ao pleno. Trátase de intentar completar as instalacións do campo de fútbol de Portomoro para solucionar un problema que temos de imposibilidade de dar servicios na tilleira aos demandas que está a venda ahora mismo por parte dos múltiples equipos que temos, e de feito estamos pedindo espacios na baña para poder facer actividades. Por tanto, temos o terreo de xogo acondicionado, tiñamos aprobado a obra de actualización ou de acondicionamento dos vestuarios e nos quedaba aí a iluminación, dado que hai remanente, parecemos oportuno usar o remanente para completar esta obra e poñela a disposición para que non teñamos que pedir servicios deportivos extras a outros concellos e poder facer frente á demanda. Tamén é lógico, un canto que despois de facer a maior parte do investimento, que se use esas instalacións e que non queden aí paradas e perdido o investimento. Partido Popular? Sí, estamos de acordo. Sí, bueno, unha obra tamén que xa habíamos anunciado tamén nos robos, só que dicho unha cousa que agilizar o que dixeches canto antes as obras para dar unha situación aos equipos, que ahora mismo incluso estaban entrenando tres equipos a vez, e iso intentaremos, eso ten que ser publicado, ten que ser, leva un procedimento, pero intentaremos xa tamén o tema do vestuario que se foi aprobado anteriormente, tamén que haxa actividade. E recordar que se decíamos sempre, o tema do remanente, acordo que pedimos nós sempre, o terreno do polígono industrial, non gastar o tema do terreno. Mas temos ese procedimento. Entón, se aproba por unanimidade tamén o alumbrado de campo de fútbol de Portomoro, pero sabe, ese campo está cedido ao Concello por 25 anos, por tanto é un campo municipal a todos os efectos e é importante poñerlo en uso outra vez. Pasamos ao 10º punto, que sería mocións, e aquí o grupo de Anova quere presentar de urxencia dúas mocións, se vos parece, que a portavoz de vos de presentar, e votamos a mocións a urxencia se procede, e despois tratamos. Portavoz? Esta é a moción de rexeitamento ao proxecto de reapertura da explotación mineira de cobre de San Rafael, a
a mina de todo. Isto chamaronnos hoxe a ver se a podíamos levar porque queren entrar no Parlamento. Podes pasar a Óscar outra. É unha moción que se votou por aí en varios concellos, entón nos pedían hoxe se se pode para entregar no Parlamento, como o seguinte pleno sería tarde. Sí, está circulando por varios concellos, ordes. Nós ímos a apoiar esa moción que ven desde fora, porque creemos que estamos falando de toda o afecto de toda o que é o Ulla e todo o que é a Vía Garosa, e, por tanto, non estamos falando de creemos que os beneficios que vai aportar a mina van ser moi inferiores ao que nos está dando ese espacio natural. Por tanto, nos imos a apoiar, lógicamente, esta moción que nos chega desde o Touro. Sí, nos temos. Se incluye como urgente, Óscar, apoiar, Víctor. Necesitas firme unha copia. E a seguinte... A seguinte sobre o tema, pois, como estivemos falando, non a temos redactada, é verbal, pero como están agora mesmo co tema dos orzamentos en Diputación e sabedes que están facendo esta da variante de Aradas, nos queríamos presentar unha emenda en Diputación para que se faga, incluya nese proxecto da variante de Aradas nos orzamentos de 2019 da Diputación unha partida para facer un carril lento que dende a saída da variante de Aradas ata máis ou menos o que sería a entrada da canteira, onde hai o cambio de rasante. Facer un carril de vehículos lentos que saia desde xusto onde están facendo esa rotonda, que suba e chegue hasta a recta que ti poidas, porque senón se te encontras con moito vehículo que ven do polígono, vas te contar aí con un embudo, que non podes adiantar, que tes que ir moi lento. Entón falábamos de propoñerlle, non? Sí, esta semana parece que cerran as peticións de Diputación para os orzamentos do ano que ven, e entón eu creo que por vía urxente nos parece oportuno solicitar eso, porque eso vai ser un embudo para salir de Santiago, xa é agora, se non temos agora mesmo non hai unha zona para adiantar desde Vice hasta Portomou. Levache máis tempo volver que ir para Santiago. Se nos meten máis tráfico pesado e todo o demás, eu creo que nese aspecto eu teño comentado tamén con Santiago este tema e está de acordo, e Carballo tamén apoia esta moción, ainda que non nos fixemos dun feito formal, pero me consta nese aspecto. Eu creo que sería xa nós xa temos mantido aquí que esa vía nunca debiu salir a Romaño, debiu salir a Aradas, que era o seu sitio lógico. Temos presentado aquí algunha emenda nese sentido. Bueno, fixos así, pois agora polo menos que nos axilicen a salida de Santiago, porque senón non nos, sobre todo para a xente que diariamente vai a Santiago e ven, pois retrasa bastante o viaxe. Por tanto, perdonade que sea así urxente, como cerran a semana que ven os que nos dixeron, as fichas de orzamentos. Eso sería importante presentar conjuntamente con máis concellos, presentar todo con máis concellos, que sería a forma de facer porta, porque senón con un concello só que diga... Nós aquí os máis afectados somos nós, Santa Comba e Carballo. Nós podemos mandar a moción aos outros concellos para que a... E Santiago está por a labor? Sí, Santiago non se oponga. Eles afectan ni menos, pero eles tamén ten que salir. Eles van ter un problema máis grave... Eles van a Santa Cristina, que é de Santiago. Eles van ter un problema máis grave de Vite para atrás que é para aquí, pero o problema é para nós. Porque... Entón, se queredes, se engade enviar a moción aos concellos de Santa Comba, Carballo e Santiago para que apoyen... Enviar a moción aos outros concellos e firmar a concurso, pero se é unha opinión... Bueno, se manda e que apoyen a moción.
se aproba por unanimidade. E pasamos aos rogos. Temos un rogo de Terra Galega. O transporte público. Dado o comezo do curso escolar, e como ano anterior, solicitamos a Consello a posibilidade de dar este servizo aos vecinos de Narvares, Boiro, Carleixo, Rieiro e a Igrexa. Eles volven a plantexarnos o seu malestar pola perda dun servizo de transporte público que existía no pasado. Por este motivo solicitamos ao Concello que estude a posibilidade de habilitar unha línea de transporte por esa zona e outras na que exista a mesma problemática, como no seu caso a creación dunhas axudas para estes vecinos. Este tema foi comentado xa aquí varias veces. A ver, este ano, cando a empresa iba a manter o servicio, e parece ser que os usuarios lle dixeron que preferían baixar eles os rapaces, dado o coste que supón. Estaban cobrando 100 euros, cobraban 400 euros ao mes, e se eran máis pagaban menos, e vale? Eles estaban dispostos a manterlo, e comunicaron á empresa que en principio os van baixar os pais. Entón, aquí, a pérdida da línea esa, pois hai moitos anos que se perdiu. Esperemos que agora no finales de 19 se vai a adjudicar concesionarias novas a todas as líneas de transporte da provincia, e nós temos feito nese aspecto solicitudes nese sentido. Incluso temos demandado unha línea de Orde Santa Comba, que nos parece importante para senón é moi difícil que unha empresa poida ser rentable facer un viaxe a Xeriz, Campo de Real, porque económicamente é moi difícil, e como a lei di que se non ten beneficios económicos non ten por que prestala, é a pescadilla que se morre agora. Por que deixaron desaparecer? Xa fai anos que desapareceu esa línea. É igual, para a escola non iba a valer. Podía axudar puntualmente, pero para Santiago sí, podía axudar puntualmente, o mellor se coincidía un horario de entrada ou eso, pero o transporte escolar é diferente. Entón, en este momento, como eles dixeron que iba a fazer así, a empresa está esperando. Se queren, o fan. Mas o que non podemos facer é unha axuda de transporte escolar por rapaces de Rial. Habría que facer unha convocatoria para todos os rapaces de Valdeloura, e habría que buscar unha partida. É complicado poner 3 ou 4 líneas para... Entón, se se considera oportuno, se queredes facer unha iniciativa nese aspecto, e sabemos cales son os rapaces que realmente non ten medios nin recursos para ir, non sei que saquemos unha línea, vai supoñer dinheiro, por nosa parte. Nós sacamos as axudas de transporte porque o transporte agora é gratis para rapaces escolares, pero é gratis por onde pasa o coche, por onde non pasa. Entón, é o problema. Pero se se estima oportuno e temos os datos para unha axuda de transporte e hai recursos, nós estamos a ver que ten que ser para todos os rapaces de Valdeloura. Lógicamente, a intervención non nos vai deixar por outra cousa. A complexidade. Vale, tomamos nota do seu ruego e pasamos ás preguntas. Ten a palabra o Partido Popular. Primeiro é se hai algún desfibrilador instalado en dependencias municipales. Bueno, pues desfibrilador temos un que está na base de Protección Civil e que permite tamén usalo co coche que teñen para facer as salidas. O único está instalado, en funcionamiento, con todas as normas establecidas para usalo. Relacionado con eso, se fixo algún curso de formación para o manexo de desfibriladores. Protección Civil conta con 3 personas que teñen formación para usar o DESA, e creo que incluso hai outra persona que se está apuntado a un outro curso tamén de Protección Civil, por a información que teño. Quero conocer que desde ese punto de vista eu creo que a preparación é ben que a teñan eles, e tamén é ben que te utilizado o DESA por eles, porque salen moito máis rápido que se o temos que vir buscar ao Concello. Entón, están as persoas de primeira asistencia, e eu creo que é onde ten que estar, vamos. E además me consta a formación e que o están usando responsablemente. Ben,
sabe algo do tema que xa tratáramos aquí de pediatría, do pediatra que se vai a abrir diariamente. A información de eso, a monten de la voz, toda, o sea, usted dixo aquí o outro día que non había pediatras, isto chegou ao Parlamento, hai unha resposta parlamentaria neste aspecto. Nós fixemos as xestións co xerente de área ou ca xerente de área. O que nos dicen é que en período de vacaciones é complicado cubrir e que despois están cubrindo a tempo parcial e que está dentro da ratio que están prestando. Eu creo que é un servicio deficitario, pero o único que temos que dicir é a Xunta que mellore ese servicio, non é unha competencia nosa. Nós creo que nese aspecto estamos facendo presión, a mí me gustaría que vostede estuvera facendo presión, me consta que o PSOE está facendo presión, pero bueno, o que se ve, visto que pasan todos os concellos, pois eu vexo pouca voluntad neste momento por parte do goberno da Xunta. É verdad que anunciou outro día que iba a contratar uns cuantos pediatras por aí máis para solucionar este problema. Desde que se forme. Que? Desde que se forme. Bueno, pues entonces, se explica usted a pregunta, pois... Eu digo se fixeron ustedes nós falamos ca xerenta e temos a información. Sei que se falou ca xerencia, nada non. Nos podemos reclamar. Nada non. Eso tamén. Nada, pois eso non. Ben, sigo o Concello encargándose do mantenimento da depuradora de Portomoro. Bueno, pois a medias. Se contratou unha empresa para facer o seguimento do que son o analítica e todo o demais e a mirar que o funcionamento sea correcto e despois o que é a limpeza do local e a corte de cañas e eso seguimos facendo nós porque avanza o servicio moi ben. Eu creo que, ainda que non sea un momento, eu creo que o de Viacua é un tema que hai que replantear globalmente e creemos que necesita outra asociación política para tratar ese problema e eu creo que na próxima legislatura ese é un tema que hai que revisar porque aí hai moito que revisar no tema da auga. Entón, de momento, se fixe un contrato menor con esta empresa para prestar os servicios básicos que era moitísimo máis barato que a oferta que facía Viacua e o resto asumimos nós. Bueno, a outra pregunta xa me contestou. E a outra é, a día de hoxe, cal é o pago a proveedores agora reciente? No último pleno ordinario lle daban a información que estaban 16 días e agora supoñemos que, dado que a Comisión de Mercedes e a contratación de outra persona pois retrasa un pouco máis, mentes que non domina todo o sistema e todas as facturas que están pendentes, pois estamos falando, polo que me dixo ela hoxe, de 22, 25 días, por tanto, a nivel de pagos non estamos nada mal comparado como tuvemos. Non hai máis. Terra Galega? Sí. A empresa do Punto Limpo e Limpeza de Villarrúas, dada a situación de quebra da empresa concesionaria de dito servizo, visto o decreto 513/2018, incidencias xurídicas do contrato de servizos para a explotación Punto Limpo municipal, recollida selectiva de envases lixeiros de limpeza viaria dos núcleos de poboación de Rial de Barcelona, preguntamos que solución vai adoptar o Concello e cales serán os prazos de volver a poñer o servizo. Bueno, a verdade é que nos colleu casi por sorpresa que era desta empresa, pese a que algo tiñamos oído, se nos comunicou dun día para outro, ou mellor dito, tuvemos que reclamarlle que nos comunicara, que nos mandara informe escrito que nos mandara, e, bueno, o que evidentemente tomaron a medida urxente que foi a contratar unha empresa para retirar o que está na rúa. Neste momento se está tramitando con esa empresa e outra empresa a cesión do mesmo contrato para poder ter tempo a licitar. Hoxe falei con eles e me dicen que están facendo a documentación de cesión, que posiblemente vai ser posible, e, mentras tanto, hai que vaciar o Punto Limpo e vaciaremos a empresa e, se temos que limpar as ruas, usaremos os obreros que temos a disposición, porque isto pasa por os concellos e se nos conceden a cesión xa nos facilitan bastante o asunto, porque senón a licitación pode levar 4 ou 5 meses. Pero
foi nos costeiros que deixaron na época do verano todo... Sí, pero aquí tamén nos afectou. E foi así, chegar a decir, mañá nos salen os camións. Punto. Non houve outra información. Siguiente. Escritos e solicitores por registro no Concello. Nos últimos meses, dentro do noso grupo político, presentamos varios escritos por registro para solicitar limpeza nos camiños municipais. Registro de entrada 3515, registro de entrada 1766, entre eles. Preguntamos, procedeu a limpeza de algún dos camiños solicitados? Ten o Concello previsto facer a limpeza? Temos previsto facer todas as limpezas que poidamos. Ahora mesmo estamos usando os tratores que contratamos xa non están funcionando, está funcionando solamente o noso, e vamos a facer, estamos facendo os máximos kilómetros de monte que poidamos, e vamos facer un repaso por todas as parroquias. Hasta diciembre temos chofer, agora o que nos ten prioridade é o monte para poder cobrar o máximo posible das axudas da Xunta, pero sí que se vai limpar, lógicamente. Son moitos kilómetros e temos un trator. Obra de agua a Couceiro. Vendo o decreto 471/2018, asunto aprobación e certificación de obra número 1, ampliación e abastecimento a Couceiro, por 2017, preguntamos, houve averías na obra? Revisouse por parte da Dirección de Obra? Por suposto que se revisou, a mí non me consta ninguna avería, o que me consta é un susto dos veciños cando probaron a presión e como para sacar o aire, pois parece que facía unha fonte moi alta e aquí chamaron a algún veciño e despois unha desconexión cando se fixa a prueba na toma xeral coa derivación. Non me consta ninguna avería, está certificada e xa se pagou unha parte dela. Brigada Municipal de Incendios Forestais. Dada a situación vivida este ano na Brigada, onde a falta de persoal é patente, preguntamos por que motivo non se contratou persoal para sustituir as persoas que rexeitaron o seu posto de traballo? Considera vostede a posibilidade de cambiar certos baremos na selección para evitar que pase esta mesma situación outros anos? Os requisitos de prevención e limpezas marcados a Brigada daránse cumprido no prazo? A ver, nós non facemos o baremo, por tanto, que non falla en medio rural a través do distrito e, por tanto, é igual para todo o mundo. Nós facemos unha selección de acordo con eso e través dunha empresa. Por este ano, nós teñamos a brigada de 5 traballadores concedidos. Aos pouco tempo de iniciar, un traballador abandona e se contrata nun outro sitio, parece ser, e quedamos con 3 personas con 4 personas que podía continuar a brigada, dado que non había ningún tipo de personal que tuvera as pruebas necesarias e non había nadie para poder chamar de todos os que se apuntaron. Por tanto, non sei. A continuación, a capataza tamén entra a traballar en outro servicio, deixa o servicio, entón non hai ninguén que teña a titulación para poder ocupar o puesto, non se ocupa, comunicamos ao distrito que nos quedamos sin tal, entón o distrito nos di que se desfai a brigada, porque non había posibilidade de contratar xente que tuvera esas condicións para traballar no lume. Dado que había dúas personas que tiñamos contratadas hasta finales deste mes, o que decidimos é decir ao distrito que non estaban para operativos e se o distrito non asume a nómina desas dúas personas, este mes asumiremosla nós. Están facendo desbroce, porque evidentemente non vas romper o contrato a dúas porque as outras marcharon. E entón, hasta o 30 deste mes están desbrozando e iso foi a razón. Pero nós aí non pintamos, non hai xente e non hai nada. Iso tamén será bo que non haxa xente en cuestión de que están traballando. Pero non sei se é esa razón, pero... Non, é evitar que muitos que apuntan aquí e despois salgan do Concello. Evidentemente, eso é a normativa, por eso os que contratan antes son os que quedan sin xente, porque en canto aparece contrato no outro lado, traballaron aquí 15 días, despois ten un contrato inteiro no outro lado, e entón que fai a xente? Esperar para contratar, e cada vez contratamos máis tarde, xa salen tarde, entón pasou cos socorristas, pasa exactamente igual. Entón, a xente que contrata antes, que pasa? Despois aparecen as playas, e aparecen 2 meses e medio e aparece máis sueldo, e danse de baixa
por esa situación, porque ao final... Inmediatamente, vai haber problemas. Nos socorristas e veces que hai problemas desde fai tempo. E nesto, pois, ao ritmo que van, este ano pasaron moitos concellos. Ou non coller a brigada, que, non sei, teño moitas dudas do que nos aporta. É verdad que puntúa para outras cousas, e iso é importante terlo, pero a verdade, e tamén servicio de cara a se hai lume, pero bueno, o que é o Concello, polo que desbrozan e por todo o demais, aporta de pouco. Esperemos que nos paguen o desbrozado, eso sí. Subvencións nominativas. Vendo o decreto 482/2018, o otorgamento das subvencións nominativas para 2018, preguntamos: entregaron toda a documentación ás entidades e cobraron todas as entidades os adiantos? Ese tema está encaminhado, todas as entidades que presentaron toda a documentación, todas as facturas xa cobraron o 100%, creo que son 3 as que presentaron, e as demais cobraron o 50%, como estaba no decreto, e en canto entreguen a documentación, as facturas completas, antes de final de ano, se lle pagará o outro 50%. Víctor? Cando vai a regresar a barandilla do punto do regato de Casais en Busán, dado o seu período? Bueno, pois esa barandilla se rompeu, non sabemos quen a rompeu, se pediron os correspondentes orzamentos para poñer aí un mecanismo de seguridade, un petril, e estamos na tramitación dese asunto. Temos orzamentos, non sei se chegaron os 3, se non, e pois pasaremos a contratar o antes posible, porque evidentemente é un peligro, está ali unha protección posta, pero non é a única protección, está claro. Bueno, pois, non habendo máis asuntos que tratar, levantamos a sesión, agradecemos, lógicamente, a asistencia e tamén a participación da oposición e a colaboración nestes temas que creo que son importantes para o Concello. Moitas gracias.